Ola, boas de novo. Hoxe imos falar dos grupos en Moodle. E se vos estades a preguntar para que queremos grupos en Moodle, pois a resposta é ben sinxela. Imagina que eres un profesor dunha materia, que tes varias clases. Pois podes separar as clases en grupos e traballar na mesma aula virtual. Ou ben que eres un profesor que comparte a materia con outros profesores, cada un coa súa clase. Podes compartir a mesma aula virtual con eles e separar as clases en grupo. Ou ben se tedes distintos grupos de prácticas e o mismo grupo de aula e queremos facer grupos de prácticas distintos, por exemplo, porque cada profesor quere cualificar as tarefas do seu grupo, ou tamén porque queremos facer traballos en grupo, tarefas grupais, e interesanos crear grupos de traballo. En todos esos escenarios é nos que ten moitísima aplicación, moitísima utilidade os grupos en Moodle. Como se crean os grupos? Bueno, pois o primeiro que facemos é imos a este bloque de administración e aquí no apartado de usuarios facemos clic no apartado de grupos, vale? Ao facer clic no apartado de grupos, aquí aparecenos os grupos que ahora mismo temos creados. Xa dixemos que podemos crear distintos tipos de grupos. Podemos desexar crear grupos de traballo, grupos de aula, grupos prácticos, vale? Pois esos son os agrupamentos, vale? É dicir, podemos ter distintos tipos de agrupamentos. Por exemplo, neste caso, temos como agrupamento de grupos de prácticas o grupo A e B, porque temos dous grupos de prácticas. Tamén temos para traballar en grupo, sería o agrupamento de traballos en grupo, 4 grupos, que chamamos grupos T1, T2, T3 e T4. E, por exemplo, para amosar niveis de alumnado, pois, niveis de traballo, por exemplo, pois creamos os grupos nivel 1, nivel 2, nivel 3. Ves que temos distintos tipos de agrupamentos, vale? Que podemos empregar en distintas tarefas. Se queremos crear un grupo, podemos facer mediante o botón crear grupo, creamos un grupo de xeito individual, vale? Indicamos o nome do grupo, podemos engadirlle unha clave de matriculación para darlle aos alumnos que se queiran para exixirlle aos alumnos que se queiran introducir nese grupo. Podemos engadir unha imaxe a ese grupo, asociala, xeito que se amose, por exemplo, nos foros, que é algo que ten bastante utilidade, como veremos máis adiante. Guardaríamos os cambios e teríamos un grupo individual creado. Pero, normalmente, se queremos crear varios grupos, temos unha ferramenta moi simple tamén que a que nos permite crear grupos automáticamente. Imaginemos que queremos crear, por exemplo, 10 grupos ou 10 parellas, vale? Entón, crearíamos os grupos automáticamente, aquí daríamos o nome que lle queremos dar aos grupos, o nome xeral, por exemplo, parella, vale? Parella o que fose, e aquí podemos ou ben engadir un arroba, o que faría sería sustituir a arroba por letras, A, B, C, D, E, ou ben unha almohadilla, que faría sustituir a almohadilla por números, 1, 2, 3, o que fose, vale? Podemos ou ben indicar o número de grupos ou o número de membros de cada grupo. Neste caso, como vamos a facer parellas, vale? Vamos poñer que hai 2 membros por grupo, de acordo? E seleccionaríamos alumnos, temos que indicar tamén o agrupamento. É dicir, neste caso vamos indicar ou ben que creamos un agrupamento novo, vale? Ou ben que utilizamos un dos agrupamentos que xa temos. Neste caso, vamos a indicar un agrupamento novo. Poñémoslo aquí abaixo, novo agrupamento, e chamámoslle, por exemplo, parellas. De acordo? E con isto, dámoslle a enviar, e xa nos crearía, pois, todas esas parellas. Aquí aparece, pois, como vedes, parella 1, 2, vale? Todas as parellas, como vedes, excepto, claro, a parella 12, porque temos un número impar de alumnos, pero bueno, non sería ningún problema, eliminaríamoslo ou deixaríamos, eso danos exactamente igual. E vemos que nos agrupamentos aparece un novo agrupamento, que é o agrupamento parellas, de acordo? Tamén podemos ver, accedendo a calquera dos grupos, podemos editar a configuración do grupo, vale? Poderíamos asociar unha imaxe ou calquera outra cousa. E se pinchamos en calquera dos grupos, vemos os alumnos que forman parte dese grupo. De acordo? Ben, vimos como crear grupos automáticamente e, ademais de paso, como engadir usuarios de xeito aleatorio a eses grupos.
E tamén vemos que se collemos un calquera destes grupos podemos engadir e retirar usuarios manualmente, de acordo? Podemos eliminar esta alumna, retirala ou volver a inserila, engadila a ese grupo. Tamén hai outra posibilidade, pero xa habería que facer uso de outra ferramenta, que é crear os grupos e que sexan os propios alumnos os que se apuntan a eses grupos. Vexamos como facelo rapidamente. Para iso, imos crear primeiro de novos grupos, neste caso valeiros, vale? Creamos os grupos de prácticas, chamámoslle prácticas, numerámolos con un número, poñemos, neste caso, o número de grupos 4, por exemplo, e a hora de asignar membros, aquí antes tiñamos ao chou aleatorio, tamén o poderíamos facer alfabéticamente, imos poñer sen asignar, co cal os grupos irían valeiros. Añadímonos a un novo grupo de agrupamento que chamamos tamén prácticas, por exemplo. E creamos eses 4 grupos que vemos que agora están valeiros, ok? Poderíamos engadir manualmente os usuarios, pero imos facer que sexan os alumnos os que o fagan e se apunten automáticamente. Para iso iríamos á páxina principal do curso e engadiríamos unha nova actividade que se chama actividade de escolla de grupo. Por exemplo, engadímola aquí. Esta sería a actividade de grupo de escolla. En Faitica hai unha similar que se chama Group Self-Selection, que esencialmente son moi similares e a funcionalidade é a mesma, vale? Engadimos esta tarefa, chamámoslle escolle o teu grupo, aquí indicaríamos algún tipo de instruccións, de acordo? Non imos permitir a matriculación a múltiples grupos, senón que simplemente se apunten a un deles. Poderíamos deixar que unha vez feito a escolla poidan cambiala, pues podemos decirlle que sí, mentras estea aberto, de acordo? E podemos limitar o número de respostas, vale? Neste caso, como nos interesa que o tamaño dos grupos sexa limitado, por exemplo, a 10 alumnos, pois poñémoslle que sí, e engadimos que todos os grupos teñan un tamaño máximo de 10. Imoslo aplicar a todos os grupos. Primeiro seleccionamos os grupos que queremos que aparezan, dixemos os de prácticas, vale? Engadimos eses 4 grupos. Iso quer dizer que os alumnos van a poder escoller entre o grupo de prácticas 1, 2, 3 e 4, e aquí vemos o tamaño máximo de grupo sería 10. Dicir, unha vez que se enchera o grupo, pues, o alumno teria que escoller outro grupo, de acordo? Dámoslle a agardar e volver ao curso e xa temos a actividade de escolla creada. Vedes que isto sería o que vería un alumno, vale? Escollería unha dos grupos, agardaría e, bueno, xa vería un alumno, que son eu neste caso, nese grupo. Outro sitio onde podemos ver os grupos e os seus membros é aquí nos participantes. Imos aos participantes do curso, a lista de participantes, vedes que todos os alumnos teñen aquí á dereita os grupos aos que pertence. Vale? Por exemplo, Antonio Álvarez pertence ao grupo A, grupo T3. Vale? Poderíamos aquí facer algún tipo de modificación. Podemos coller un alumno e quitalo por exemplo, quitalo do grupo, facemos clic aquí no lápis, vale? Quitámoslo do grupo T3 e podemos aquí engadilo no grupo T2, por exemplo. Seleccionámoslo, vedes que a medida que escribimos van aparecendo os grupos, seleccionamos o grupo T2 e ao darlle aquí clic neste disco, pois quedaría grabado. Aquí tamén no menú na listaxe de participantes podemos tamén ver cales son as asignacións de grupos a alumnos e facer aquí modificacións manuais. Ben, e unha vez visto isto, imos ver agora cales son as distintas utilidades que podemos ter cos grupos nun curso de Moodle. Pois temos esencialmente 4 utilidades. A primeira é na configuración xeral do curso. Se vamos aquí no bloque de administración da páxina do curso a editar a configuración do curso, na parte de abaixo temos aquí a parte de grupos. Vale? Aquí podemos definir que modo de grupo vamos a empregar no curso. Podemos decidir que non haxa grupos ou ben que haxa grupos separados ou grupos visibles. Se hai grupos separados, isto afecta, o modo de grupo afecta a 3 cousas. A como se ven as calificacións,
a como se ve, se poden ver os perfis de usuario ou non de outros alumnos, de outros grupos, ou se pode ver incluso a lista de usuarios. Se temos grupos separados, isto que significa esencialmente é que os alumnos só poden ver no curso os alumnos do seu grupo. Sería como se os alumnos de outros grupos, no agrupamento, grupos de prácticas, que no que estamos escollendo, non houbera os outros alumnos, vale? Se poñemos grupos visíveis, temos un modo de grupos, pero os alumnos de distintos grupos vense entre sí. Se, por exemplo, deixamos o modo grupos separados como tíamos antes e imos a un alumno, por exemplo, do grupo, este alumno que temos aquí preparado, vale? Vamos a ver a lista de participantes, vale? Este é un alumno do grupo B e vemos que na lista de alumnos solo ve os. Se volvemos á edición do curso, vemos logo que esta configuración no grupo no curso ten varios efectos. O primeiro efecto, como vemos, é facer que os alumnos non se vexan entre sí no caso de grupos separados e que sí que se vexan no caso de grupos visíveis. Tamén afecta ao modo por defecto. Este sería o modo por defecto que se empregarían nas actividades. Se non desexamos forzar este modo de grupo, nas actividades podría cambiarse. E outro efecto de ter un modo de grupo e escoller aquí un agrupamento é que nas cualificacións podemos filtrar as cualificacións por grupos de prácticas. Se vamos aquí ás calificacións, vemos que podemos seleccionar grupo A, grupo B, grupo A ou todos os participantes. Ben, outro apartado no que os grupos son relevantes é nos foros. Se imos a un foro, podemos escoller que un foro teña un modo de configuración, por exemplo este de aquí. Vamos á súa configuración e nos foros, no apartado de axustes comuns, temos o funcionamento de grupo. Podemos escoller traballarse en grupos. Pero tamén poderíamos optar por unha configuración de grupos. Por exemplo, este foro de aquí é un foro que imos empregar para que os distintos grupos de traballo, vale, que fan tarefas grupais, poidan comunicarse entre eles. En este caso, desexamos que os distintos grupos de traballo non vexan as conversas uns de outros. Entón, nese caso, imos á configuración de foro e escollemos como modo de grupo, grupos separados. E o agrupamento, traballos en grupo. Vale? Iso quere decir que os distintos traballos en grupo van a ter como se fora un foro únicamente para ese grupo. Se puxéramos grupos visíveis, a diferencia sería que cada alumno só pode participar nunha conversa do seu grupo, pero pode ver as conversas dos demais grupos. Se poñemos grupos separados, un alumno solo pode ver e participar nas conversas dos seus grupos, como sería este exemplo. Vemos que neste foro temos ahora mismo dúas conversas, unha do grupo 1 e unha do grupo 3. Obviamente, os profesores non lles afecta o tipo de grupo, da igual que sepan grupos visibles que separados. Os profesores sempre ven todos. Vale? Vemos aquí que temos dúas conversas, unha do grupo 1 e outra do grupo 3. Como son grupos separados, se imos a un alumno do grupo 3 e imos, por exemplo, a esa actividade, este sería un alumno do grupo 3, vemos que solo ve a conversa do grupo 3 e, obviamente, podería participar nesa conversa do grupo 3. No vídeo que dediquemos aos foros, volveremos a falar do modo de grupo nos foros. Outra posibilidade de emprego dos grupos é nas tarefas. Vale? Podemos facer que unha tarefa teña unha entrega grupal. Basta con iso, cando creemos unha tarefa, vale? Temos aquí un apartadiño na parte de abaixo que é configuración de entregas de grupo. E aquí podemos indicar se os alumnos se entregan en grupos ou non. Se lle decimos que sí, vale? Vemos que podemos indicar que agrupamento escollemos. Por exemplo, traballos en grupo. Desta maneira, todos aqueles alumnos que formen parte dun grupo deste agrupamento
faría unha entrega. Veremoslo máis adiante tamén noutro vídeo dedicado ás tarefas, un pouquinho máis sobre as tarefas en grupo. De momento quedámonos coa idea desta utilidade que teñen os grupos nas tarefas. E, por último, unha cuarta utilidade que teñen as tarefas é precisamente as restriccións. Podemos facer que calquera recurso ou calquera actividade se restrinxa a determinado grupo. Por exemplo, podería desexar que esta tarefa 2, ou esta, por exemplo, vamos a engadir un recurso. Podería facer que un determinado arquivo só estuvera visible pois para un grupo determinado. Nesta parte de restringir acceso, engadiríamos unha restricción que é un grupo. E podemos facer que este recurso só este accesible pois ao grupo A, por exemplo. Ou poderíamos facer que só estuvera accesible a alumnos que estuvesen en algún grupo dun agrupamento destes, vale? Por exemplo, que tuvese en algún grupo do agrupamento niveles. Tamén dedicaremos un vídeo en especial as restriccións e por eso deixarémoslo máis adiante. É dicir, nos vídeos seguintes volveremos a falar dos modos de grupos en cada un destes escenarios, pero no momento vemos esta visión xeral do emprego dos grupos en Moodle. E con isto deixámoslo aquí por hoxe. Esperamos que vos tivera sido útil este vídeo e vémonos no seguinte. Ata logo!